hoxe centramos a nosa atención en analizar o derbi disputado onte en O Carrizo. Unha vez rematado o partido, aproveitamos para falar con xogadores de un e de outro equipo. Imos agora a escoitar en primeiro lugar a un xogador do equipo anfitrión do Portazgo, a Ismael Penabaz. Sí, un partido complicado na casa, o tempo non nos axudou a ningún dos dous equipos, pero bueno, ao principio estábamos dentro, cun empate, pero bueno, tras o gol do Almeiras complicouse un pouco o asunto, podemos haber reenganchado con un penalti a favor que non conseguimos meter. Xa estábamos con 2 goles en desventaxa, pero bueno, eu creo que con ese gol igual nos dábamos metidos no partido. Sí, quizáis aí pudo estar sobre todo a clave na recta final do partido, porque con un gol, ese 3-2 xa quizáis se podería presionar ao voso rival. Sí, con ese gol tal vez ao final o equipo contrario se metía detrás e xa conocendo o campo, xa que entramos aquí igual conseguíamos empatar un partido. O primeiro tempo estivo máis igualado, foi quizáis na segunda parte onde escapouse o partido. Sí, a segunda parte ao principio igual era un pouco calmada, pero despois acelerou completamente e xa se nos escapou un pouco. Bueno, non gusta perder e imagino que menos aquí en casa, non? Diante da afición. Bueno, hai veces que se perde, outras que se gaña, pero bueno, está ben. Ainda así, imagino que é complicado xogar aquí, sobre todo despois de tanta choiva estes días polo estado do terreo de xogo, non? Despois deste temporal, bueno, xa entramos aquí o viernes, non estábamos seguros de se iba a estar peor o campo do que estuvo o viernes, pero bueno, eu penso que non estaba mal de todo. Bueno, podía ser peor aí. Sí, podía ser peor. Bueno, e agora imagino que a tentar sumar fora os puntos perdidos hoxe aquí en casa. Intentaremos o fin de que ven recuperar os puntos, bueno, os partidos que quedan na casa gañar os que quedan, supoño. Intentar amarrar aquí en casa puntos, aquí ou onde sexa. Hacer un fortín do Carrizo. Ajá. Bueno, pues nada, moitísimas gracias por atendernos e moita sorte nos seguintes partidos. Moitas gracias, igualmente. Pois vitória importante do Almeiras, en este caso a domicilio, en O Carrizo, que deixa aos cullerdenses, en este caso no Almeiras, xa en esa zona media, e non demasiado lonxe da parte alta. De feito, agora mesmo son 4 puntos os que separan ao Almeiras, por exemplo, de o Bresolema, que vai en cuarta posición. Unha vez rematado tamén o partido, falábamos con un xogador do Almeiras, en este caso con Joel Franqueira, autor do terceiro gol deste partido, deste encontro, e sobre todo pois en un encontro que nos últimos minutos a piques estivo de complicarse. O Portazgo, como dicíamos antes, errou un penalti, ou mellor dito, foi unha gran parada do porteiro do Almeiras, e tal e como nos comenta agora o xogador Joel Franqueira. Sí, buenas tardes. Sí, a verdade é que o campo estaba ao principio ainda podía safar algún pase, pero ao final xa era a buscar as castañas arriba e o que pasara, e bueno, aguantamos aí ben o partido e ao final pois entraron 2 e máis 3 que facían falta. A piques estivo o Portazgo, sobre todo nesa recta final do partido, houve un penalti que fallaron e que podería ser quizáis presión para vos. Sí, bueno, non o fallaron, parou no o portero. É ben parado, ben parado, que xa leva uns cantos e ten mérito o chaval. Pero sí, a ver, eles apretaron eso de todo o partido, incluso a primeira metade para min foron algo superiores, pero bueno, despois no cómputo global do partido, pois fomos nós un pouco mellores e levamos o partido. Dicíamos que este encontro era clave para os dos equipos, sobre todo en este caso para o Almeiras, porque destácase nesa zona media da táboa. Sí, home, a idea é ir subindo pouco a pouco. Bueno, sí que pinchamos máis do que nos gustaría no pasado, pero bueno, a ver se agora con estos 3 puntiños imos un pouco mellor para arriba. Bueno, sempre decimos o mismo, non? Que o fundamental é non perder puntos en casa e todos os que se gañen fora, pois mellor que mellor. Benvidos sean, está claro. En casa, bueno, tamén eu creo que nos custa un pouco o tema de que o campo sea pequeno, pero bueno, ímonos adaptando e pouco a pouco, somos un grupo moi novo, o que máis leva aquí no Almeiras creo que leva nin 5 anos, entón, bueno, temos que coñecernos, ir adaptándonos ao noso campo e bueno, pouco a pouco sí que a idea que na nosa casa non nos saquen puntos e fora o que podamos ir rascando, pois rascalo. E coa vitória de hoxe, imagino que ilusionados, non, de cara aos seguintes partidos. Sí, desde logo, son 3 puntos que veñen como auga de mallo, como se di, e vennos moi ben para afrontar con confianza sobre todo os seguintes partidos. Enhoraboa por esta victoria, hoxe aquí en campo rival, moita sorte nos seguintes. Moitas gracias.